Si asinaron no Hostal dos Reis Católicos un pacto postelectoral que configurou un mapa municipal galego moito máis progresista e galeguista do que resultaría da ausencia dese pacto. E aínda que a UCD conseguiu o goberno dos concellos de Santiago, Ourense, Pontevedra e Lugo e a maior parte do resto, o PSOE obtivo 20 alcaldías, delas a de Manuel Soto en Vigo e a de Xaime Quintanilla en Ferrol. O PCG, 3. E Unidade Galega conseguiu para Domingos Merino o gran triunfo de ser o primeiro alcalde democrático da Coruña. A esquerda nacionalista ou non podía aplicar os seus plantexamentos nas dúas cidades máis grandes de Galicia. O programa da Unidade Galega, ademais das particularidades locais que hai que situar nun momento en que o Concello da Coruña ten o maior descreto político e ético de toda a súa historia, posiblemente, pois se sustentaba nos conceptos que eran os básicos do programa nacional de Unidade Galega, como era a democratización dos concellos, entonces unha tarefa a conseguir, a participación ciudadana, a transparencia na xestión, a austeridade e, ademais, a galeguización. Eu creo que todo isto era un programa que hoxe en día podía parecer que algúns desas cuestións aparecerían obvias. En moitos casos eu creo que aínda son cuestións pendientes, pero que confirmaban no seu momento toda unha declaración de principios políticas e un programa a seguir, que foi o eixo do programa que pretendeu aplicar Unidade Galega en ese mandato. O Partido Socialista, co que eu me presentei ás eleccións a Alcaldía de Vigo en 1979, levaba un obxectivo fundamental na súa campaña, como non podía ser de outro xeito, que era consolidar o proceso democrático que se estaba a vivir en España. Un proceso democrático que os demócratas que estivemos a traballar na clandestinidade nos había costado moito esforzo, pero felizmente o habíamos contado. Lamentábamos, e eu laiábame no pleno en que tomaba posesión como alcalde, de haber perdido a tantos vos compañeiros polo camiño. Precisamente dixen aquel día no pleno, e o lembro perfectamente, que eu non recoñecía máis legitimidade antes que a min co anterior alcalde de Vigo, o señor Martínez Garrido, fusilado polo, entre comiñas, delito de haber sido socialista no ano 36. Recollín emocionado aquel testigo, era moi novo, eu acaba de cumprir 34 anos, e a máis de aprofundar na democracia queríamos facelo buscando a participación maior posible dos cidadáns vigueses e das cidadáns viguesas. Sen embargo, as divisións da esquerda reducirían en pouco tempo este potencial. Todos se uniron contra a Unidade Galega na Coruña ata derrubar a Merino antes de que puidese demostrar se era capaz ou non de facer realidade os seus proxectos. Foise creando un clima exacerbado de oposición, favorecido pola influencia social e mediática de algúns das forzas en presencia, ao mesmo tempo pola deslealtade de algúns dos componentes do equipo de goberno, fundamentalmente do PSOE, o que provocou unha debilidade do goberno e unha asunción de responsabilidades por parte da alcaldía, que eu transformei nunha moción de confianza e que finalmente ocasionou esa perda de confianza por parte de algúns dos que me votaran para a elección de alcalde e que fixeron causa común á dereita xunto co PSOE. E iso determinou que eu me plantexara o deixar a alcaldía nunha situación realmente moi difícil pola confluencia de forzas interesadas en que ese período terminara desde unha perspectiva política nacional galega e local. A propia Unidade Galega non chegaría ás eleccións seguintes, víctima do acoso exterior e das divisións internas. Que incluso no propio Partido Galeguista a veces existían posturas controvertidas e posturas diferentes en relación con o mantenimento da Unidade Galega. Logo xa a evolución no sentido de que o PSG constituía a mesa en relación co Bloque e tamén que o Partido Obreiro Galego constituía a Esquerda Galega, foron aspectos que de alguna maneira iban debilitando a coalición que, repito, en principio a expectativa era bastante grande e elevada. Tuvo unha expresión moi positiva nas eleccións municipais daquel ano, incluso conseguimos, a través dun pacto da esquerda, a alcaldía de Coruña, pero
a diversidade constitutiva que lle deu aquel pulo, que contribuiu a dar aquel pulo, pois ao mesmo tempo foi a causa do seu fracaso, non? Porque ante os problemas que houbo na posta en marcha da autonomía se manifestaron posturas moi diverxentes que levaron a súa división, non? E a súa frustración. Eu sempre defendía a creación de Unidade Galega e a súa permanencia, pero esas diferencias se fixeron absolutamente imposible e no meu caso e no caso dos meus compañeros e compañeras deu lugar a evolución do POGA cara a esquerda galega como un intento de ampliar o abano de posibilidades e de continuar a nosa loita política. E da democratización dos concellos pasouse á democratización das deputacións provinciais. Aquí, o abrumador predominio da UCD no rural permitiulle o copo das presidencias. Enrique Marfani na Coruña, Luis Cordeiro en Lugo, Victorino Núñez en Ourense. De momento, todo eran parabéns e promesas de transparencia e progreso. Sería quen a nova democracia de conseguir que as deputacións deixasen de ser aqueles niños de caciques que xa denunciaran un século atrás todos os demócratas. Tempo ao tempo. Cada día ten o seu afán, e o gran afán do día seguinte foi de novo a autonomía de Galicia.